faz hoxe aquí? Pois reivindicarme totalmente. Compañía moita xente. Hoxe estamos reivindicando unha sanidade pública de calidade. Para reivindicar o noso centro de saúde. Para que seguir que me poñan un médico, que teño dereito a él. Na nosa zona pois hai varias carencias a nivel de, sobre todo de centro de saúde. Para empezar temos que ir a Vigo a todas as consultas de especialistas desde Morrazo. Palmeira tuvemos un problema este verán, o noso médico titular pois colleu unha baixa e non cubrían a baixa. E ao final, pois, bueno, despois de meses de loita, conseguimos que se cubrira esa plaza. Tiñamos o centro de saúde en unhas condicións lamentables, chovía, o tellado desfeito e tuvemos que volver a mobilizarnos. No Grove que tiñamos sete, temos tres. O meu está xubilado en noviembre e non teño médico. Teño que andar peregrinando. Cando ven un que ven 15 días cada X tempo, pois pedindo citas e me dan, se non me cancelan, e ando así. Non temos urxencias, nin temos médicos, e levamos xa 62 semanas todos os domingos facendo unha concentración diante da Casa de Saúde. O médico jubilouse. Tuvemos unha temporada moi grande que non había suplente, que un médico solo para atender a todos. En Coruña temos problemas, como sempre, de escasez de personal, de longas listas de espera, de falta de pediatras en algúns sitios, atención telefónica en vez de atención presencial. Son problemas endémicos que levan tempo, que nas capitales son menos acuciantes porque hai moito máis servicios, pero que o entorno rural e o entorno máis alonxado pois é moito máis sangrante. O lema desta manifestación multitudinaria é en defensa da atención primaria e do sistema sanitario público galego. Fagamos que a partir de hoxe poidamos reverter esta situación.